Na Vía Láctea encontraremos un bonito lugar. Asombroso. A ciencia non coñece límites. Acaba de sintonizar vostede Baleiro Perfecto. Benvidos, benvidas a este Baleiro Perfecto, este espazo singular que de novo abre as súas portas para acoller algunha temática especial, sobre todo que xa é coñecida polos que saben ler e non polos que lle dan o mellor aquí un botón random ou lle saliu isto en algunha lista de YouTube descoñecida. Xa como for, temos, por suposto, a equipa de sempre, como non podía ser de outro xeito, ahora que abrimos a porta. E empezamos presentando, para non perder máis tempo, porque hoxe creo que temos moito do que falar, empezamos presentando a Alba, que estrea micro, como poderes comprobar. Hola. Se escoita como auténtica Anxo, compañeira. Anxo, perdón. Estupendo, estupendo. Estás ben? Onde estás? Perdón, eu teño que preguntarte, sabes que sempre teño aí... Sempre onde estou. Claro. Claramente, pois hoxe a Mencín en Salamanca fixen unha pequena parada en Lalín para repostar, que me cobraron 77 euros por mediar o depósito de gasoil, e agora estou en Santiago. Tempos difíciles, para os profesores que teñen que ir a Salamanca a dar clase de galego. Tempos difíciles. Sí. Tempos fugit. Non se paga. Pagas dietas. Pregúntalle se che dan as dietas desde Lalín. Temos tamén, por suposto, como non podía ser outro xeito, a Guillermo Rodicio, compañeiro, dende Coruña, supoño, por que non? Sí, dende Coruña, como sempre, Charlie. Cando non este en Coruña xa te aviso, non te preocupes. Non tens que avisarme, non te esquezas dese momento máxico que pode darse. Sabes pouco de Coruña, tes parecido como a min, non? Que temos unha pulseira que nos impide salir máis aló de 35 km a redonda das nosas vivendas. Teño moitas obrigas, só podo mar sair en bicicleta, pero claro, teño que volver a pasear. Non somos doutores. Eu creo que ese é o problema. Temos tamén a este si é o doutor. Este está en teoría. No, este debe estar en Santiago ahora mesmo, pero por si acaso vamos ver que nos di a Pablo Heavy Pablo Pesado, compañeiro. Eu non che vou dicir onde estou. A túa política nada. de acoso situacional pareceme mal. Quero manter o anonimato e a xente non ten por que saber da miña vida. Lo seguro que está debaixo dunha manta. Estou debaixo dunha manta, é verdade. Isto é o nome do programa. Isto true that. Para non ter eco, estou tendo que gravar literalmente cunha manta como se fose unha especie de fantasma ou monxa. Entre o fantasma e a monxa, sí. E isto o fago pola audiencia. Verdadeiro amor, estou-me achicharrando, ademais, está pechada a habitación, hai como uns vapores de mí mesmo que me están trastornando, así que igual morro en directo, o cal sería guai. Hai que ducharse. Cabaleiro que está por aí tamén, o Mr. Darío NJ, compañeiro, que tal? Que tal? Boas noites a todos. Eu sen manta, pero bueno. Ti estás en manta, pero hostia, tes a calefacción subida da casa, porque logo ven as sorpresas na factura, Pois teño un calefactor agora mesmo, que a miña casa é moi fría, tío. Entón teño que aproveitar a quentar un pouquiño para evitar ter que poñerme bata, basicamente. Bueno, entendo isto. Fuck the planet, tío. Fuck the planet. Eu non penso pasar frío na miña casa nunca, non? Como decía un amigo. Charlie, e ti onde estás? Que nunca che preguntamos nesta primeira parte do programa onde ti estás, tío. Eu estou no Baleiro Perfecto. É así, é un espacio singular, non? Non sei se... Claro, Feijó tira balóns fora, así, Hemos sido engañados, vampiro existen. Eu estou na boa vila, como sempre. Eu sí que teño unha pulseira que me impide salir de aquí excesivamente. Eu teño que estar moi preto deste lugar. Arresto domiciliario, non? Arresto domiciliario, completamente. Ademais, se chove. Non sei se sabedes, pero aquí chove. Non sei noutro sitio. Pero aquí está chovendo. A min choveume todo o camiño e aquí tamén chove. Chove no Grove, Chove no Grove, pois non sei. Orballa en Baralla. Chove en Santiago, no Doce Amor. Veña, imos aló. Temos que contar aquí unha historia. Antes teño que poñer unha cita, pero desta vez vou permitir o luxo de non poñer unha cita. Se me permitides, compañeiros, poñer unha canción dun anime ou serie de debuxos animados que botaban na galega que vai do tema
do que imos falar hoxe. E como é unha das mellores cancións ou intros ou openings da historia, creo que pagaba a pena poñela. Así que, bueno, pues deixo aquí sonando. Cando acabe, pues volvemos. Efectivamente, era a melodía da Patrulla Xe, que foi emitida pola Galega, pola Televisión de Galicia, concretamente no Saurín Club, durante bastante tempo. E foi unha auténtica palla para os pequenos como a min que víamos iso e flipábamos. Baseada, por suposto, nos cómics de Marvel 2, que falaremos logo, pero a Patrulla Xe tiña esa melodía que me parece brutal. Brutal. A guitarra esa eléctrica é das primeiras melodías que intentei tocar nunha guitarra, así de friki son. E nada, imos falar de mutantes, efectivamente, mutantes, esa palabra que temos por aquí anotada, e que antes de definir, ainda que todo o mundo creo que ten unha idea aproximada do que queremos falar hoxe aquí, compre poñer sobre a mesa as nosas primeiras cartas, non? As nosas primeiras veces. Así que doulle a palabra a Alba Desbroces, como non pode ser de outro xeito, que sempre empeza igual que ela, pois que nos fale disto. Ben, eu retrotraéndome a tempos máis felices, eu a primeira experiencia con mutantes que recordo con cariño é a das tartarugas mutantes. Ademais na galega, de velas na galega, e recordo tamén a intro que me gustaba moito, que era as tartarugas mutantes. Dicides tartarugas mutantes? Eu sempre dixen tartarugas ninjas. A intro era as tartarugas mutantes. É que Logo creo eran as que tartarugas Rodicio ninja. máis eu mesturamos as dúas series, tanto a que se emitiu na 2 como na 2, como a que se emitiu na Televisión de Galicia. Eu lembro a intro que di ela, pero pa min as tartarugas ninja que eran as da 2, creo. Creo eu, fixen esta asociación sin miralo moito, pero Pode ser, é que eu non lembro de ver esta serie na galega. Lembro ver a intro, Sí, pero lembro máis ben os diálogos con April e todo isto na 2. Pero Pero a nivel socialización, se xogabas cos teus amigos as tartarugas, a que xogabas? As tartarugas ninjas ou as tartarugas mutantes? Eran as tortugas ninja, sí. Eran as tortugas ninja, Sí, para min para tamén. min sí. Claramente. Pero recordo, a ver, eu digo das tartarugas mutantes para que entendades que son mutantes, ninja non implica mutante, non sei se me explico. Coñecemos Que non? o currículo das tartarugas, Alba, non te preocupes. Guardámolo para o programa de ninjas, tranquilo. Cheguei a ter un VHS das tartarugas mutantes. Hostia. Sí. O sea, foi un boom moi gordo, O sea, no momento tivo moito suceso e eu cheguei a ter un VHS das tartarugas mutantes que despois gravouseme por riba, que eso pasoume con moitos VHS que a día de hoxe seguro que seguirían carísimos, porque non creo que xa xa en ninguna parte. E de repente pois apareceu, pois eu que sei, un programa random da televisión e quedei sin VHS das tartarugas mutantes. E esta é a miña triste historia. Non, eu por meterme nesa vez había un vilán que se chamaba Krang, que era que tiña como o cerebro aquí no estómago que era como, pareceme unha maravilla, ese que exista algo así, pareceme. Era boísimo. Sí, pareceme unha maravilla de inimigo, pareceme genial que manexase porque tiña o cerebro, tiña como mini braciños, ¿no? E manexaba así ao robot. Rosiña. Sí. Unha auténtica mutante da serie, sabes? Sí, o sea, unha genialidade, non? Dale que toco, creo. Bueno, Rodicio, xa que estás por aquí tamén, claro, por suposto, contanos algunha cousa sobre mutacións. Vale, a miña primeira experiencia física así visceral con mutante foi cando empecé a comer plátanos cando era pequeno.
porque non me gustaba moito, a mí gustaba bastante a froita, gustame moito a froita en xeral, e os plátanos son un pouco como a excepción, unha froita que non me apasiona moito, como máis se fai falla. Eu creo que non me gusta moito porque dentro de que toda a comida, en maior ou menor medida, toda a comida que comemos é un pouco mutante, os plátanos son a comida máis mutante de todas as comidas que comemos, porque non sei se sabedes que todos os plátanos que comemos normalmente son dun tipo de plátano que se chama o plátano Cavendish, a banana Cavendish, que ven do Centroamérica e que é froito de todas as loitas norteamericanas por intentar convertir en repúblicas bananeras, de aquí ven o nome a todos os países centroamericanos para explotar o recurso de intentar vender plátanos a todos os norteamericanos. E ademais, esta banana Cavendish está en perigo de extinción hoxe en día. Hai moitas posibilidades de que os plátanos que comimos durante os últimos 70 anos desaparezan porque toda esta consecuencia capitalista do monocultivo fai que todos esteamos comendo as mesmas bananas mutantes. Entón, claro, en canto chegou, porque xa está aquí unha praga que ataca especialmente e mata a todos os plataneiros Cavendish, van desaparecer. Está máis ben unha cuestión de tempo que desaparezca a banana Cavendish. E non é a primeira vez que pasa, Nos anos 20 había outro tipo de banana que lo visto din que está moito máis rica, que era a Gros Michael, e xa pasou isto, intentaron facer monocultivo, atacar, desapareceu e inventaron a mierda toda Cavendish nos anos mutantes. Joder, agora teño saudades dunha banana que nunca coñecín. Verdad, eu tamén quero probar a puta Gros Michael, tío. Sí, sí. Qué maravilla, ¿no? Creo que non estaban moi ricas esas bananas antigas. Sí. A Que mí sabes, que Darío? non me gustan os plátanos. Eu creo que non me gustan porque por anticapitalista, sí, anticapitalista. A mí non me disgustan os plátanos, non sei. No. E todos os plátanos de Canarios son Cavendish, Non hai nada de fantasía, basicamente é o mesmo plátano. Aí o deixo. Joder. Que barbaridade. Bueno, os plátanos, pues increíble. Isto podría ser casi un tiro do futuro, En plan, coñecedes ese podcast? Soavos esa historia, un programa que traen historias a xente. Sí, podría contar a historia dos putos plátanos, sí. Sí. Bueno, pois seguimos entón. Pablo Pesado, compañeiro. Cal é a túa mutación, se que tes, ou a túa experiencia? Pois, efectivamente, vou falar da miña mutación porque son un mutante. De momento, que estea demostrado o único mutante do podcast. Teño unha mutación completamente inútil, tampouco maligna, que fai que teña un pouquiño máis de plaquetas do que o resto da xente. Este é o meu superpoder. Como vedes, Deus non foi moi generoso, mas tampouco moi malo, así que... Alén disto, estiven exposto a raios gamma, pero non me concederon ningún poder. Está moi sobrevalorado, o dos rayos en xeral, este gamma, X ou calquera cousa. Bueno, os rayos gamma poden matar todo un planeta. Hai uno destos bursts, creo que se chama en inglés, un destes estalido de rayos gamma que ás veces produces a nivel estelar, poden matar a toda unha vida dun planeta en cuestión de segundos. Pero a mí non me mataron porque estou moi forte, Darío. Bueno, de feito chegan á Terra, o que pasa é que a capa do ozono non, bueno, que a atmosfera e tal, o campo magnético non superficie nunha distancia, nunha cantidade mortal, vamos. Pois eu tamén estiven sometida á radiación agora que o penso, porque eu estiven en Hiroshima e en Tokio e aínda hai cousiñas. Sí. Bueno, e os plátanos teñen radiación, non sei se iso sabíades. Todo está entrelazado. Non é broma, teñen uns cantos microsieverts, entón comerte unha cantidade de, que sei, unha tonelada de plátanos, podes ter unha dose de radiación lixeira. Bueno, igual sería o peor, vamos, o sea, o mellor que che podía pasar despois de comerte unha tonelada de plátanos, pero... Joder. Pero bueno, hai un experimento moi interesante, isto xa só modo de anécdota xa remato, Charlie, que hai un tipo nunha canle de YouTube que é de divulgación científica, tipo viaxa a distintos sitios con radiación e explícache un pouco esa radiación que recibes non en forma de plátanos, non? Entón o tipo comes un plátano e di isto ten tantos microsieverts. Se saes a tomar o sol, tes, que sei, 5 plátanos, sabes? A radiación que recibes é de 5 plátanos. E logo tipo vai a Chernóbil e todo o rollo, é moi interesante, a verdade. Veritasium chamase a canal de YouTube, se queredes ver. Perdoa o tochazo. Non, me interesa. Pois eu, bueno, eu por descontado
por un lado a Patrulla X, non? Creo que foi unha das primeiras movidas que vin ou que percibín como mutantes e tal. Pero logo había unha película que se chamou Powder, Pura Enerxía ou algo así, puxeron os subtítulos. Sabes cando as películas en inglés, perdón, en castelán conservan o nome da película original pero lle engaden un subtítulo random, tipo Power, Sí. Pura Enerxía. Porque sí, ¿no? Porque total, que den polo Como culo. la de Speed, veneno en la sangre. Speed, veneno en la Crank o alguna... Bueno, eso era Crank, Sí, ¿no? sí. Ah, da igual, Crank, tomar sí, por, sí. a tomar por el culo, ¿no? Bueno, pois... Pois neste caso era Powder, Pura Enerxía. Vai da historia, creo que, non sei se viste esa película, é do director de Jeepers Creepers tamén, un puto gilipollas que estivo no cárcere e tal, por abuso sexual, grabación e todas estas cousas, un tipo genial. E o tipo fixo esta película que realmente pois fala dun mutante, non? Claramente, ademais collen o tema este darwiniano, non? De que a evolución dá grandes saltos repentinos, non sei que, tamén se fala moito nos X-Men deste. Como que hai un rapaz, como que é albino, pero ten aí como un poder eléctrico tamén, etcétera, etcétera, é superintelixente, non? E falan del como que probablemente el sexa o seguinte eslabón, non? Humano, ou a seguinte evolución, bla, bla, bla. E a peli un dramón destes de domingo, que fala máis ben un pouco do bullying, da integración da xente especial, non? Na sociedade, etcétera, etcétera. Pero vaya, eu creo que ese foi un dos primeiros mutantes que lembro así de... Sobre todo en televisión real, non? Como digo, imaxe real, non sei explicar de outra maneira, pero rodado así en película e tal, sen ser os X-Men, sen ser ningún deste tipo de tema. É unha película bastante lacrimóxena, non demasiado. Pero está o doutor Ian Malcolm facendo de doutor Ian Malcolm. Xa sei que non se chama Ian Malcolm, pero para min sempre o doutor Ian Malcolm, sempre que fai de doutor ou de profesor, automáticamente o doutor Ian Malcolm facendo dese rollo caos e matemático e sorriso, non? Entón, pois, maravilloso. Maravilloso. Non sei se vistes esta película, non? Idea. Ni a coñecía tampouco, non? Nada, non? Joder, moi... Eu non teño nin idea tampouco. Hostia, pois é mítica, Eu tampouco. De tarde así. Estou un pouco decepcionado de que Powder Pura Enerxía sexa loxena. Estaba esperando unha cousa como de Powerade, sabes? Sí, non? É que Sí. é decepcionante no sentido estrito, pero é o que hai, non? Non nos dá o presuposto para máis. Podes ver algún día, se queredes unha peli de domingo así lacrimóxena, pois é ideal. Bueno, continuamos. Darío, ti dixeches, perdón, que ao final... Darío dixo, non? Perdón. Non o dixo. Non, Darío simplemente ampliou o do anterior, vale, si liaches aí que enredaches con outra cousa, a miña predisposición a chorrada son a hormiga atómica, que realmente é unha hormiga mutada, non? E logo a serie de debuxos dos X-Men e tal, que ten bastante de mutante, obviamente, así que nada, simplemente eso sería a miña primeira vez, sen contar Waterworld e cousas así. Que barbaridade, Waterworld. A formiga atómica e Underdog, que tamén estaba. Nin idea, verdad? Non me lembro. Pois era outro tamén. Pero Bueno, bueno, el Underdog, que era iso de Underdog? A min soame eso, Son os debuxos, que ese sí que os vin en castelán. Es como un rayo, acaba con los malos. Underdog. E non se sabía moi ben o que era, pero era un can que voaba. Chicho Terremoto, vale, sí, Chicho joder, Terremoto podría ser un mutante, pero bueno. Sí, claro, se eres moi baixiño, eres un mutante, joder, chaval, tío. Rodicio, iso non fala moi ben. Rodicio. Menuda Está faltada para o jodido máis aquí. baixiño do podcast que son eu. Bueno, pero é certo que igual neste podcast a xente bastante alta en comparación Sí, bueno. a media do país. Cuidado, Eu non, Joder. Pablo, canto mide, Pablo? 1,80 m, moitos, non? No, que va, o 82, 83, 82, como a min. Darío si é alto. Darío sí que é alto. mide. mido 1,88 m. Mira, andamos, por aí. Bueno, pois nada, comentadas estas primeiras veces, eu creo que sempre é un bon momento para iniciarse no tema dos ventos metais e dar paso á seguinte sección. Así que, como mandando, seguindo a tradición, pois doulle a palabra a Alba para que nos faga unha definición agradable e ben escrita sobre os mutantes, non? Así que, Alba, compañeira. Imos alá. Pois a ver, a palabra mutante ven do latín, xa imaxinaredes, de mutans mutantis, e significa o que cambia, non? O uso máis habitual desta palabra está asociado aos organismos que mutan debido a un cambio na súa estrutura ou a súa composición. E isto sabémolo polo COVID, que é o que máis recente temos.
O mutante, polo tanto, é un ser que experimentou unha modificación nos seus xenes ou que descende dun organismo que sufriu estes cambios. Valen as dúas. E os mutantes, debido á alteración xenética, posúen características diferentes ás que o resto de individuos da súa especie, aplicado agora ao humano. E a mutación adoita producirse por contaminación, por enfermidade ou por adaptación. E o exemplo prototípico de mutante, seguramente para nós, é do que falaremos, é o dos X-Men, non? A Patrulla X, que crearon Stan Lee e Jack Kirby. Esta serie publicouse en cómics, series de debuxos animados. A mí chegoume polos debuxos animados, os cómics non os cheguei a ver. Tamén hai filmes, que eu sí que cheguei a ver, non me gustaron moito, os videoxogos. Aparecen en setembro de 1963 e os mutantes que aparecen nela pois teñen poderes sobrenaturais, non? Teñen a telequinesis, a capacidade de voar, a manipulación da temperatura, do clima ou da polaridade. A miña favorita era Pícara, por certo. E a consecuencia da súa exposición ás radiacións que resultaron dos experimentos e as bombas da Segunda Guerra Mundial, que alteraron aí considerablemente a súa estrutura xenética. E quero recordar, por exemplo, que Magneto era xudeu. Dato interesante. Entón isto, o conflicto sabemos a cando se remonta. É un momento tamén no que hai un auxe de cómics de superheróis, porque hai todo este discurso de vamos en equipo, vamos en lexón, vamos en exército, combater o mal, que naquel momento pois era o fascismo. En este momento sigue sendo o mesmo, pero Naquel momento, neste momento. E despois eu creo que a historia do mutantismo, aquí estou seguindo a Ricardo Bernal, que ten un ensaio sobre o mutante, pode dividirse en infrahumanos ou suprahumanos. A división é un pouco miña, por exemplo, en 1895, Wells publica A máquina do tempo. E nesta historia hai un científico que viaxa ao futuro e descubre que a evolución do home deu lugar a dúas subespecies mutantes, pero son subespecies porque son os Eloi, que son hedonistas, en escritura, nin intelixencia, nin forza física, e os Morlock, que son os habitantes do subsolo que comen os Eloi. E detrás da historia de aventuras póñense en cuestión os avances tecnolóxicos da revolución industrial e os descubrimentos científicos que se pensaba que ian resolver as angustias existenciais, pero que non o fan. Esa especie de desencanto realmente trátase dunha involución. E despois, nos anos seguintes, Wells publica A illa do Dr. Moreau, creo que se lee así, e O home invisible, que son dúas historias que tamén de mutantes que xunto coa Guerra dos Mundos inauguraron a ciencia ficción tremendista, non? Supoñían un contraste, por exemplo, coas novelas de Xulio Verne, que eran así como máis alegres. E no caso da illa do Dr. Moreau, Wells tomou como punto de partida as teorías de Darwin, que estaban moi en boga na época. Estas aparecen en todas partes. Aparecen en Jack London, aparecen en Robert E. Howard, están en moitísimos autores clásicos. E imaxinou unha involución da especie humana, que isto tamén era recorrente. Por exemplo, en Jack London hai unha obra que se chama Antes de Adán, que é un señor que soña da época que era un Homo erectus. Entón, pois é isto, pero ciencia ficcional. É aplicado ao mutantismo. E aí tedes unha boa definición. Pois eu vou intentar meterme un pouco nesta distinción que faz, Alba, entre infrahumanos e suprahumanos. Antes de ter a proposta terminolóxica que facías de Ricardo Bernal, eu pensara en darlle nomes así un pouco random, como mutantes conformes e disformes, non? Tipo, pois, belos e feos, sanitos e malitos, non sei, algo así. Ciencia. Vou comenzar polos conformes ou superhumanos, que serían aqueles cuxa mutación non só adoita ser benévola, mas directamente milagrosa. É o caso dos X-Men, que xa mencionou Alba, mas tamén moitos dos seus viláns, que teñen pois, unha serie de poderes cuxas consecuencias son case sempre positivas e mesmo conceden poderes sobrenaturais, como unha especie de deidades na Terra. Tamén o caso das tartarugas ninja ou en Metal Gear, que penso que é unha das sagas que no mundo dos videoxogos máis explorou a cuestión da mutación, especialmente no contexto da Guerra Fría, que veremos que é un dos elementos fundamentais de crítica para comprender as ficcións mutantes. O que está no fondo, en xeral, deste tipo de mutantes, dos suprahumanos, é a cuestión da mellora xenética, que se puxo moi de moda a partir dos anos 30, por unha banda, polo que se foi
o que foi chamado a síntese Darwin-Mendel, a conxunción pois, das teorías darwinistas da evolución cos achados de Mendel sobre a xenética. Esta síntese popularizouse nos 30 tamén, mas é que tamén pouco antes dese ano Müller foi capaz de mutar moscas da froita expóndoas a radiación. Claro, hoxe en día pois, temos unha relación en xeral os humanos bastante próxima á radiación, pois porque coñecemos todos os incidentes que aconteceron no século XX, porque nos facemos radiografías e coñecemos as consecuencias negativas moi baixas, non? Mas os riscos que entrañan. Por tanto, a radiación é algo que, en fin, fai parte da nosa vida. Mas naquela altura, o feito de que un científico fose capaz de producir mudanzas nunha criatura a través da radiación era abraiante, non? Hoxe sabemos que o que provoca a radiación é a degeneración dos tecidos celulares e dos xenómicos en xeral, mas daquela parecía que era unha sorte de clave interpretativa máxica que permitía acceder ás regras de Deus e manipulalas. Claro, unha idea tan potente e tan promisoria, antes de saber onde ia levar, pois encendeu moito a imaginación dos escritores de ciencia ficción. Sí, aínda que, claro, nese momento foi como a radiación, porque era a vía pola que se podía facer ou pola que podías pensar que podías facer a mutación, mas dende unha perspectiva tecnolóxica, hoxe en día xa vemos que esas mismas arelas, non, que se podían conseguir no seu momento coa radiación, pódense conseguir por outras vías tecnolóxicas. E de feito penso que a idea dos mutantes é pola vía pola que normalmente a ciencia ficción adoita reflexionar sobre a biomedicina e a xenética, que é supuestamente unhas tecnoloxías que nos poden levar á singularidade, a idea de superar o concepto de humanos e chegar a outro punto da historia. A xente que reflexiona sobre estas cousas, e cito aquí a un dos escritores / filósofos meus favoritos, que é Exurbia, que ten unha canal de YouTube, adoita reducir as posibilidades de chegarmos a singularidade por unha das seguintes vías. Ven a robótica, a inteligencia artificial, a nanotecnoloxía ou a que hoxe nos ocupa, que é a bioxenética. No seu momento, cando se conseguiu desencriptar o xenoma humano, parecía que a bioxenética levaba unha vantaxe como evidente nesta carreira por chegar á singularidade, mais o puzzle aberto polo proxecto do xenoma humano resultou ser moito máis complexo do esperado e non importa simplemente a cadena de proteínas, senón que hai como moitos factores. Mais na actualidade, aínda así, hai xa técnicas que están cada vez máis desenvolvidas que permiten aos científicos deseñar cos xenes como unha especie de copy-paste feito cos xenes e que ten consecuencias nas características dos seres vivos, que a máis famosa eu penso que é a denominada CRISPR, que non sei como se pronuncia. Sí, de feito, tamén hai moitos transxénicos, o sea, que son sementes e tal, basadas nesta técnica, non? Que xuntan pois certas características de certas variedades ou de outras plantas, crean pois sementes pois resistentes a sequías ou a certos ámbitos, non? Coido que interesante o que diz a nanotecnoloxía, e de feito moitas obras de ficción tamén traz isto, como pode ser, por exemplo, mesmamente Star Trek, donde hai un personaxe, creo que en Deep Space Nine, que está modificado xenéticamente, pero para ben, non? Que o tipo, ademais, está escondendo, pero despois demóstrase que está modificado xenéticamente e o tipo é como un crack por culpa diso. Logo, ademais diso, pois o tema dos Borg, non? No que teñen como unha especie de nanosondas na que infectan, entre comillas, non, a outras especies e convértenos ao que é a súa especie, non? Oh, que guapo. Unha mestura de bioloxía e nanotecnoloxía, vampíricos. Non? Cousa así. Mutantes cyborg, diría eu, pero sí. Que guapo. Joder, se nos paramos a pensar tamén, joder, non sei, os Sebas de Evangelion serían como mutantes tamén. Evangelion. É que non sei, porque está a cuestión religiosa aí, quero dicir que a procedencia é divina en última instancia. Pode ser, pero... O sea, non sei en que animal eran os Evas antes de seren Evas. Claro, pero bueno, son como que corpos humanos, tú. Pero que aquí entra, penso eu, a segunda categoría de mutantes que apuntaba Alba, non? A dos infrahumanos, que penso que se caracterizan por iso que teñen os Evas tamén cando lles quitan a casca, que son horrendos.
Sí. Criaturas moi desagradables, Bueno, non? como os ángeles, non? Claro, hai Buah, sí. parte das ficcións que traballan sobre mutantes poñen precisamente esta idea no centro. O mutante xa non como un ser pois belo con poderes, como unha sorte de deidade grazas á xenética, senón como unha criatura disforme, terrorífica, horrenda, que dándolle un pouco de voltas a esta idea ou esta imaxe que aparece, por exemplo, nos mutantes do Fallout, é o caso máis claro que me parece na cabeza, porque teñen así o rostro como queimado, como raído, como que non teñen rostro, de feito, pois lembrame un pouco a toda esta bella imaxe de tanta forza no medievo do leproso e do temor en Wow. xeral a lepra. Xa. Penso que vendo estes corpos purulentos dos mutantes da ficción, de alguma maneira somos conscientes, este é un dos propósitos políticos, se queredes, somos conscientes dos perigos dunha guerra nuclear, química ou biolóxica. E esta cuestión é importante, penso, porque se os primeiros mutantes apareceron a consecuencia do optimismo científico tecnolóxico que prometía a síntese Darwin-Mendel, estes segundos mutantes infrahumanos que propuña Al teñen a ver co pánico que comeza a producir a Guerra Fría, o pesimismo nuclear en xeral. Sí, a ver, eu creo que se arrastra pois iso desde a Segunda Guerra Mundial e as bombas atómicas, porque a capacidade destructiva pois elevado ao extremo, non? Hai que pensar que ata a Guerra Mundial, ata a primeira, as batallas eran como moi medievalizantes, que era como, a ver, non é como nestas películas super espectaculares, pois asediamos o castelo, matamos o señor do castelo e a 3 máis, e logo xa se renden, ou cando non teñan que comer xa se renden, e realmente non eran estas matanzas. A primeira gran matanza é a batalla do Somme, que é onde está Tolkien, por certo, e aí é onde empeza... Claro, e aí é onde empeza, esa é a primeira gran matanza, e despois xa isto levado ao extremo xa entran pois eso, Nagasaki, Hiroshima, é moi espectacular. Claro. De todos os modos, hai unha reviravolta nesta idea sobre o mutante horrendo como resultado dunha guerra posible que un pouco sutil, non sei se vos vai soar o que vos vou contar, se estou desvariando un pouco, mas eu vexo con certa claridade, que é que hai como ficcións protagonizadas por deformes, por mutantes terribles, que son como moi felices, moi autosuficientes e forman comunidades hippies. Despois, máis tarde, con máis tempo, vou intentar defender mellor esta idea, mas por poñer un exemplo moi claro, os pais de Lila en Futurama, non? Ou Hora de Aventuras, tamén hai algo disto, un xogo indie que se Hai moito chama diso, sí. Mutazione, e en Fallout tamén hai estas comunidades. E, joder, como que así continuando con estas ideas do leproso medieval e tal, como unha continuidade entre a cultura medieval e a cultura mutante por algún motivo, pareceme que son como unha sorte de emblema da vaidade do corpo e da renuncia, non? E pois pensei como chamar unha especie de franciscanismo mutante, de imos fundar pequenas comunidades de seres deformes que renuncian a toda a beleza, non? Como o noso físico hai que renunciar a él. Algo disto hai, mas tamén cando se retratan estas ficcións creo que hai como unha especie de aporofobia, non? Non atopo ningún exemplo, pero igual se vos ocorre algún a vos, que é que moitas veces aparecen estas persoas mutadas como pobres expulsados de comunidades, sobre todo en escenarios posapocalípticos, non? Penso en escenarios de cidades rodeados de mutantes que petan as portas querendo pasar. Hai como tamén un tema da porofobia no tratamento do mutante, non? Ou isto é unha A ver, cousa que me acabo de inventar, non sei. a ver, eu creo que o mutantismo que se tratou moitas veces como unha enfermidade, como dúas cousas, como unha enfermidade, como unha especie de Porque praga, o é, ademais. claro, e despois como o medo ao outro, e o medo diferente, e despois outra cousa, está a perda do privilexio, porque ti se tes mutantes infrahumanos dache un pouco igual, pero se tes mutantes, claro, pero se tes mutantes suprahumanos, aí é a perda do privilexio. Entón o que Bueno, faz é, pois, isto haino que reprimir, isto haino que sí, é o diferente, é o que está mal, e despois Total, sempre total. hai, claro, e iso... despois é o mutante que sempre ten que está dividido, non? Porque é como si son mutante, teño superpoderes, vou defender aos humanos, pero ao mesmo tempo os humanos, eso vese na patrulla X, pero ao mesmo tempo os humanos repúdianme porque son diferente, porque me teñen medo. Iso, Eh, iso vese moi ben en Ataque aos Titanes, non?
Tamén. Hostia, Cale. Eu penso que... se xa foi un triplazo no dos zombies, igual aquí xa... Sí, eu penso que xa chegamos todo longe que podíamos. Home, aquí eu creo que entra moi ben, pero bueno, eu aí o deixo. No, a ver, Sí. Hai un tema xenético, sen dúbida, en Shingeki. Sí, Home, claro. Tes razón. Sí. É que, Mais, home, que mais son, eu penso que comenta son literalmente Pablo mutantes, parecese sí. máis aos zombies dende a perspectiva en realidade como é unha figura de basicamente praga negra e temos que estar encerrados e como entren contaxiámonos todos. Para Mira, mí, Plants literalmente Plants son versus mutantes. zombies. Sí. Plants versus zombies, porque están aí e os pobres zombies... Ah, claro, pues son zombies, non mutantes. Bueno, en fin, pero da igual, a idea é a mesma. Sí, a idea é a Vale. mesma. A mí me parecen mutantes claramente, pero bueno, iso podemos debatirlo máis adiante. Sí, dentro da liña esta do mutante disforme, bueno, máis que do mutante disforme da acción entre os dous, non? De como choca o mutante conforme o disforme ou o mutante, como se definirá Alba, como infrahumanos ou suprahumanos. Penso que é interesante pensar nas narrativas de superheróis, que normalmente os superheróis son pues precisamente por ser heroicos son suprahumanos ou conformes, e normalmente adoitan conseguir os seus poderes por accidente, mentras que os mutantes que son conformes, que adquiren poderes que son mellores, pero son viláns, en moitas ocasións son resultado dun experimento que executan precisamente para alcanzar ese poder. Xa falamos un pouco de todo isto no episodio dos doutores, claro, pensas, no, por exemplo, se son as supernenas mutantes, no? Mas é interesante ver que de maneira civilina detrás desta idea de como consegues a túa mutación hai unha mensaxe naturalista, non? Unha retórica naturalista. A mutación boa é sempre adquirida por accidente, por erro, porque son todas as mutacións darwinianas e supostamente naturais, entre comillas, son erros, mentras que forzar ese mecanismo no Santollo é xugar a ser deuses, desprezar a natureza e todas as melloras asociadas á mutación traen como unha ibris típica prometeica do doutor da que non podes escapar, que te acaba consumindo. É unha idea interesante. Joder, está moi guapa a idea esa, a verdade. E penso que tamén podería ligar, ainda que igual non é o momento, con toda esa lista de superviláns que son convertidos de maneira forzosa, non? Penso, por exemplo, no Escorpión, que, bueno, ten como todos os superheróis en distintas liñas, distintas orixes, mas sempre hai un tema de é un expresidiario que ten, pues, necesidades económicas, que non consegue reinsertarse e, por tanto, pues, vese abocado a permitir que o mute quen sexa, sabes? Con tal de recibir uns cartiños. A porofobia tamén. Claro, sí, tamén hai cuestións aí, sen dúbida. Bueno, pois se queredes pasamos á seguinte sección e imos empezando esa temas afondando no pozo que diremos por aquí, así que veña un pouco de melodía e para adiante que isto non pare, que non vai a ser. Bueno, como é imposible non falar deles, desta patrulla Xe ou dos X-Men, creo que antes, previo este paso fundamental neste programa, creo que Alba nos quere comentar aquí algunha historia previa. Había mutantes antes dos X-Men, evidentemente, como se nomeamos algún, pero creo que Alba quere afondar un pouquiño nesta idea, nesta historia. Sí, eu vou falar dos antecedentes dos X-Men. Nos anos 50, literatura pulp, para que nos situemos. En concreto, en 1953, que é cando Henry Kattner, que era membro do Círculo de Lovecraft, para que se sitúe a audiencia, e mestre de Ray Bradbury, publicou a novela Mutante, onde recrea unha sociedade de telépatas calvos que despois do holocausto definitivo teñen que ocultarse do resto de mortais. Ese mesmo ano tamén viu a luz a obra Máis que humano de Theodore Sturgeon, creo que se lee así, e que é a historia dun homo gestalt que é a evolución colectiva de varios seres humanos en un. Esta idea pareceume moi original e moi interesante. E a partir de aí moitos autores desenvolveron o tema e imaginaron subespecies e supraespecies. Aquí está un pouco a orixe. E o mutante convertiuse nun cliché e poucas novas ideas houbo. Nese sentido, eran variantes da mesma, non? E algunhas das novas foron a epidemia que convirte en vampiros os homes despois do holocausto en Son Lenda, que xa mencionamos aquí, de Richard Matheson. Disto creo que falamos de feito no episodio dos vampiros. E ata obras extremas como a novela de Philip K. Dick, Os tres estigmas de Palmer Eldritch, onde os personaxes se someten a terapias de evolución. Que isto tamén me pareceu
moi interesante. Hostia. O fillo do home de Robert Silverberg, que coincidindo aínda coa efervescencia hippie, a novela esta trata de Clay, que é un home do século XX que viaxa miles de millóns de anos cara ao futuro e coñece a humanidade nas súas formas futuras. E algúns dos temas tratados no libro son a sexualidade, a comunicación telepática entre as persoas, a destreza física ou a fragilidade, a división dos humanos por caste ou a capacidade e a preservación da sabedoría antiga. E basicamente o protagonista desperta no futuro distante onde os descendentes do home adoptan formas diversas e acollido por Ham, unha criatura que tanto pode adoptar formas sexuadas como asexuadas e na súa... Claro, é que isto esta reviravolta sí que é interesante no sentido de é unha idea nova. E na súa compañía vive pois moitísimas experiencias de percepción e explora todas as posibilidades da sexualidade. Por favor. Hostia, isto non o vimos bien, Había ese de Bastante ácido, como había exploración ese- sexual. Non, pero eu sei cal vai ser a miña próxima lectura. E despois, O hentai, agora chaval. sí. Claro. Porno de tentáculos. Ten un nome específico, que eu son moi fan do hentai e hai varias ramas e ten un nome específico o que acaba de dicir Guerra. Pablo. Pois ahora nada, o vamos- seguinte Valeiro sobre ese tema. Continúa, Alba, Eu perdón. podería dar un monográfico enteiro. E agora vamos deixar de falar das miñas deprobacións persoais. Vamos cos cómics. Nos cómics dos Estados Unidos aparecen os mutantes máis famosos, que son os de DC Comics e Marvel Comics. Procúranse as tramas máis orixinais, pero con mutantes con poderes máis próximos á nosa realidade cotiá, non? Xa non exploran estas cousas rarunas. E así é como xorden os X-Men, que non adquiren os seus poderes por accidente, que, como xa dicía Pablo, senón de forma natural, como parte dunha acción paralela que non afecta a todos os humanos, e uns son adestrados para usar os seus poderes a favor da humanidade e en contra doutros mutantes que a queren someter. Nos 60 tamén nacen Hulk e Spiderman, que son iconos da cultura popular, que igual nos concibimos así como mutantes, pero que mutantes son. Non falta explicar moito de Hulk e Spiderman, eu creo. Trátase de heróis en xeral que no fondo non pertencen á mitoloxía nin á religión, senón aos medios de comunicación masiva. Esos son os mutantes. Sí, dos... Penso que vamos a falar... Home, hai que abrir dos X-Men. Os X-Men, no momento temporal no que nacen... Hai unha cousa curiosa, porque non sabes, pero os X-Men nacen no 63, pero a primeira iteración intada dos X-Men sai como mal, non ten moito éxito, non é ata o 75 que volven facer como unha especie de segunda reedición e aí sí que o peta. Se pensamos no X-Men nos anos 63, mencionabas antes esta de Henry Kuttner, que é claramente a inspiración de Stan Lee e Kirby a hora de crear a algúns dos personaxes claramente de X-Men e incluso a dinámica. Porque é unha cousa interesante dese momento temporal no que nace X-Men, que é que se empregou claramente de un comezo para falar do racismo. É unha idea que hoxe pode parecer problemática de mesturar mutantes e racistas, porque penso que os movementos máis avant-garde do antirracismo é que non é cuestionar que todas as razas teñamos que vivir en comunidades, senón cuestionar a propia noción de raza humana como que non existe en realidade, non? Mais, en todo caso, a idea de comentar o racismo a través dos mutantes é unha das a cerna desta IP, non? Dos X-Men. E en realidad o que me interesa disto é que pensar que os primeiros cómics de X-Men 63 son da mesma época en que estaba sendo unha figura pública super relevante, tanto Martin King como Malcolm X, que son claramente as dúas representacións dos cómics de Xavier e de Magneto, do profesor Xavier e de Magneto. Buf, é que eu teño moitísimas hotness que dicir aquí, A ver como casi me apaño, porque... A ver como se me explico. Teño que ir desde o independentismo negro ata Ramón Piñeiro. Vou ver como apaño a cabeza. Ala, aí tes o compás. Joder, eu teño un recordo así como bastante nítido de cando vi a serie dos X-Men dos 90, non sei exacto, pero é dos 90 en calquera caso, que recreaba unha subtrama dos cómics moi interesante, que estive mirando e comeza no X-Force número 24 do 93, que é a subtrama de Avalon.
só coñezo pola serie, que hai moito que non vexo, así que seguramente incurra en erros ese tipo de cousas. Pero, basicamente, Magneto decide fundar unha nación mutante nunha estación espacial que se chama Avalon. Unha proposta independentista que o que quere facer basicamente é dicir, vale, non nos aceptades no voso país, pois fundamos un tranquilamente. É unha proposta É unha proposta moi razoable, realmente. O que pasa é que, como case sempre en Marvel, que teñen moito medo a que os malos fagan propostas razoables, teñen que engadirlle un punto chungo que non ven a nada, non? Un caso moi famoso nos últimos tempos fora en Black Panther, en que o vilán era o bo realmente, non? Sí. É un pouco polos mesmos motivos independentistas, realmente. A cuestión é que o que fai Magneto é, despois desa proposta tan razoable de fundar un país novo, decide asasinar a todos os mutantes que non vayan ao seu país. Que é unha cousa políticamente moi tola, non? Porque en todo caso farías unha limpeza étnica interna, pero non unha limpeza étnica externa. En fin, decide facer isto e evidentemente perde toda a razón, toda a xustiza e políticamente acaba en final feliz, é dicir, Magneto moi malo. É unha cousa Claro. loquísima, é como fundar Bosnia e matar a todos os bosnios de Serbia, sabes? É unha cousa, Sí, sí. é unha cousa rarísima. Totalmente. Non ten ningún sentido. É que, a ver, eu creo que tamén o sentido que ten é, eu creo que obviamente unha crítica ao comunismo, non? En plan, o rollo do telón de aceiro, o rollo do muro de Berlín e todo o rollo. Imagino que iría por aí, non? É que eu penso, a ver, aquí os superheróis en xeral Sí, bueno. atacan con balas de cañón a quen se mova, non? Se cazan unha mosca, e se cazan un comunista, pois un comunista. Pero eu penso que hai dous salvos de ataque en xeral. Primeiro, o nacionalismo en xeral e o nacionalismo independentista, que hai que pensar que en Estados Unidos difundírase moito unha cultura antinacionalista, fundamentalmente porque en América Latina as identidades nacionais fortes eran moi perigosas para os proxectos imperialistas estadounidenses. Mas tamén no interior, porque existía, é certo que no 93, que de cando este cómic xa non era o caso, mas existira con certa provivencia o que comentaba Rodicio, non? Un nacionalismo negro que, ademais, tiña vertentes independentistas moi fortes, que finalmente foron cooptadas, hai quen di que se están a rearticular agora, mas en calquera caso, en 93 non estaba, pero na proposta de Magneto, en xeral, desta sección de mutantes que deciden non asimilarse, evidentemente hai unha crítica forte a todos aqueles sectores racializados estadounidenses que deciden rebelarse contra o poder que os oprime. E claro, aquí ven a cousa que contaba antes de Ramón Piñeiro, non? Que creo que hai un debate aí por facer de cal é o verdadeiro papel de Charles Xavier nos X-Men. Porque realmente Charles Xavier é unha especie de colaboracionista, non? É Xesús. Pois Nas películas é o Mesías e o guiador. Sí. É verdade, ten algo mesiánico, pero Ramón Piñeiro tamén o tiña. O sea, xa que a miña metáfora queda... A ver o que quero dicir, porque hai a comparación con Ramón Piñeiro, porque ti tes a un Estado, e moitas veces nos cómics dos X-Men é moi claro que é o Estado quen está a oprimir, non? O sea, sempre hai senadores, gobernadores, non sei que levan a cabo políticas de segregación ou de exterminio. Pois tes estas accións políticas, e que decide facer Charles Xavier? Montar unha escola. Unha escola que ademais é moi pequeniña, non unha casa Cardou ou algo así, que quen che vai caber? Pois 4 persoas. Sí, que é esa escola? A Editorial Galaxia. A metáfora é un pouco rara, pero penso que vai por aí, quero dicir. É que Magneto Foncellas ou... Sí, hostia. Sí, guapísimo. Pa diante, o piloto, Magneto o piloto. Pois a cousa é isto, non? Que penso, fora bromas, que no papel tan positivo que se lle concedeu a Charles Xavier, o que hai é unha especie de louvanza da asimilación, dunha resistencia pasiva, donde cando usamos a violencia perdemos a razón, convivencia antes que separación, como que terán que decidir eles que queren facer da súa vida, non? E independentemente do que decidan, pois a cuestión é o como. En fin, non sei, un pouco raro todo isto, pero eu penso que hai camiños por aí. No, é interesante. E en todo caso, é interesante pensar que X-Men leva 40 anos falando desto. Sabes? No sentido de que penso que aí hoxe, por exemplo, hai moito
discursito de mierda de que están politizando os nosos cómics que tanto nos gustan, sabes? Non se pode disfrutar das cousas sen que agora intenten facer discursos. Claro, que os cómics agora intenten lanzar mensaxes feministas ou comentar o feminismo, sabes? Ou que as películas de superhéroes ou que os cómics comenten temas de actualidade non é algo novo, é algo que levan facendo dende que naceron e que non é nada... O sea, algúns dos cómics teñen un comentario político super evidente, vaya, non son nada sutiles. Totalmente. Sí, sí. E agora, de que podemos seguir falando? Seguimos con Marvel, non? Sí, eu creo que podemos falar, pois... Podemos tirar un con poquinho DC, chicle. con DC. Eu quería falar do Doutor Manhattan, da serie Watchmen de DC Comics, que foi escrita por Alan Moore e debuxada por Dave Gibbons a mediados dos 80. Moi bo. Porque, sí, moi bo, moi bo. A min a peli non me gustou, tamén o Non, teño a peli que non. dicir. Bueno, eu digo os cómics, isto fa. Nin a ninguén, pero... Sí, sí. A mí sí me gustou a peli, A mí a peli gustoume algunhas partes, pero a peli en sí é normaliña, pero non me parece unha mala tampouco, un 5. Igual. Se non coñeces nada de Watchmen, como era o meu caso, a peli está guapísima. Totalmente. A ver, O que Sí, a pasa min, é que, a claro, min non ao hai nada de principio, justicia a min ao por principio original. pareceme Coñece o pro mellor que cómic. vin na puta historia do cine este de superhéroes. Ao principio pareceme increíble, pero logo a película en sí, sen máis, o sea, non é mala, pero tampouco pareceume aí boa. O sea, un Non, 5, que digo, a eu penso prova, que é mala, pero independentemente de que sexa mala é unha boa porta de entrada Sí, pois sí, para ese universo, non? Porque eu totalmente. non o tería coñecido, non tería entrado se non fose porque chegou ás miñas maus a cinta. No, eu o cómic. En cualquera caso, ningún dos heróis desta historia ten superpoderes agás o doutor Jonathan Osterman, que despois de ser prácticamente fulminado nunha cámara de experimentos nucleares, reaparece en partes ata se converter nun novo ser de dimensións divinas e tamén queda bastante de manifesto o total desapego deste personaxe cara á especie humana, non? Porque a reflexión é ata que punto, no caso de existir, tería interese nos asuntos dos homes, no caso de existir un ser así. É que hai un penso que interesante aí, que é comparar un pouco a proposta e os temas de debate que abría Alan Moore coa figura do Dr. Manhattan coa reinterpretación feita pola serie de Damon Lindelof en HBO, que por certo a min flipou, me parece unha barbaridade, é unha continuación do legado moi boa, mas claro, a idea de que o Dr. Manhattan é como ti decías, unha sorte de deus que precisamente por iso xa non é capaz de se ocupar coas cousas dos homes, non? Como que non sei que son as palabras que usa, claro, mas algo así como que xa que ele está acostumado a ver as cousas a nivel molecular, pois o mundo dos sentimentos parecelle arbitrario tal. Mas eu penso que hai en todo momento, ou se non en todo momento, sin algún punto do cómic, indicios de que realmente isto é bullshit, que é unha especie de excusa do Dr. Manhattan que no fondo o que é unha persoa narcisista que colaborou con proxectos bélicos moi jodidos dos Estados Unidos e que adoptou esta pose de Deus para protexerse e justificar as súas actuacións. Non digo que sexa absolutamente así, mas sí que hai un subtexto que che dá como para distanciarte un pouco da personaxe. E penso que aí está o guai, de feito, porque hai un momento que me parece duro, pero moi ben traído por parte de Alan Moore, que é cando Manhattan deixa a súa primeira moza por Lori Júpiter e é acusado pola súa exmoza de estar mudando de muller, porque como ele a partir de agora é inmortal, pois estar sempre con mulleres de 20 anos, non? Sería unha especie de Leonardo DiCaprio dos superheróis. No. Son aspectos que complexizan a personaxe e que a presentan como o que son todos os personaxes de Watchmen, é dicir, adultos non funcionais con problemas moi jodidos. Non sei se vistes as de HBO, pero penso que, joder, que dulcifica moitísimo a personaxe, que a converte pois en alguén que está buscando o seu verdadeiro amor, alguén capaz de sacrificio. É unha pena porque por todo o demais o que fai Lindelof coas personaxes de Watchmen, pois coa propia Logi, con Ozymandias, pareceme brillante, mas sí que esa parte cínica de dicir este tipo non é máis que unha persoa na crise dos 40 que lle tocou a lotería dos superpoderes, pérdese un pouco, non sei.
Non o pensará nunca, Mesmo, o sea, lendo Watchmen non pillará este subtexto de, sabes, de ambigüidade. Pensas que pouco a pouco vai perdendo a humanidade, non que teña esa crise dos 40. Mas ten sentido, de feito como que fai moito máis lóxico o personaxe de Lori que intenta que intenta convencer o Dr. Manhattan non tanto porque pense que pode restaurar a súa humanidade, senón porque é como, a ver, estás tendo unha crise existencial por cousas que te están pasando, pero non porque deixes de ser humano. Sí. Claro, e por iso Logi é tan cínica e tan escéptica na segunda parte esta de Lindelof de Watchmen, porque estivo con un capullo durante moito tempo e deuse conta do que hai, non? En fin. Non, pero sí que é interesante o tema da deshumanización do Dr. Manhattan, como que desencántase, non, coa humanidade, porque claro, tamén hai que ter en parte que o universo de Watchmen é un universo horrible, non? Porque está nunha guerra fría, pero nunha guerra fría exacerbada ao nivel de ameaza nuclear moito máis seria, non? Que foi na guerra fría, bueno, moito máis seria. Como estado máis permanente. seria aínda, queres dicir. Máis seria aínda, claro. Entón, bueno, joder, o tema de vivir nun mundo horrible tamén influe no que son os personaxes, non? De feito, joder, eu creo que é algo que se manifesta ao longo do que todos os cómics e a serie e bueno, a película tamén. Claro, que o que digo aí, claro, no fondo o que é guai é as dúas visións ao mesmo tempo, non? É como decir, ao mesmo tempo está tendo dese desencantamento do mundo porque xa non é completamente humano, mas no fondo está tendo un desencantamento do mundo porque o mundo é unha puta mierda, sabes? Bueno, porque é polas súas circunstancias persoais de persoa humana, sabes? Esas dúas cosas ao mesmo tempo. Bueno, abrimos outro melón, Charlie, como ves o dos xogos? Sí, total. Que tiñas por aí? Nuclear Throne, non? Un clásico absoluto. E ti xogas o Nuclear Throne, estás viciado tamén. Pero metía suficientes horas como para non para apartalo da miña vida un tempo, polo menos, non? É que o proceso é drogadura, normal. Claro, é proceso habitual en Nuclear Throne. Entón, pois, dixei no aparcado, algún día volverei, entón, pois, xa me joderei vivo, pero... Eu estou no terceiro revival xa de Nuclear Throne, Claro, isto vai por tempadas, claro. É a terceira vez que volvo, e agora levo outra época xogando. Sí, pero bueno, hoxe había que falar do Nuclear Throne. En xeral do Nuclear Throne, do Cyberpunk ou de outros xogos onde se adoita empregar a mutación como unha mecánica xogable, moi típica de RPG ou de arcades. Que no fondo falábamos antes do CRISPR, da técnica esta xenética, pois o videoxogo proponche a idea de que podes facer en tempo real co teu personaxe e irlle metendo como mutacións xenéticas, pero ao final resulta un pouco contradictorio co que falábamos antes de que estas experimentacións xeneraban como a ibris do doutor, non? Ao final o doutor maligno que todo lle acaba saindo mal, porque case sempre as mutacións nos videoxogos son como un power-up que ti queres desenvolver, queres conseguir esas vantaxes xogables e acaban asociadas a novos poderes, a novas maneiras de dominar a realidade. En particular, penso que é interesante a estética de Cyberpunk, en particular no videoxogo Cyberpunk tamén se ve bastante iso, porque nestes casos a mutación leva asociado problemas, pero que non son tanto de bioética, senón que son como de problemas ou críticas ao capitalismo. As melloras biolóxicas só poden ser mercadas polos máis poderosos, ou son empregadas para crear soldados perfectos, ou son como como se chaman, próteses moi caras de manter en funcionamiento e provocan a creación de mercados negros e cousas así, sabes? Non tanto que non deberíamos estar xogando a ser deuses, senón que se xogamos a ser deuses ten que valer para todo o mundo, non? Bueno, aquí hai unha... Isto xa como inciso relacionado con que comentas de melloras biolóxicas e tal, como se chama a serie esta de In Time era, non? Non era a mellora biolóxica, bueno, sí que era a mellora biolóxica, non? Non sei se a peli de Justin Timberlake. Sí, tío. Non son que os tipos que a xente que é rica como que vive máis, sí, compras tempo de vida, sí. Claro. O que non sei se explica cales son os mecanismos científicos polos que pasa iso. Nin idea, eu creo que non, pero bueno, como curiosidade, como que dicía Rizo, creo que está como tal que poden ver caros máis poderosos. Bueno, tamén na serie esta, como se chama, a que estaba en Netflix, Altered Carbon, non? Boa, sí, tamén. Sí, tamén se moi ben. E logo tamén hai un cómic que se chama Transmetropolitan, non sei se coñecedes. Guapísimo. Pero creo que hai algo tamén destas melloras biolóxicas e de
soldados perfectos. Bueno, neste caso non un soldado perfecto, non direi quen é para non spoilear, pero joder, vese ao longo do cómic, non? De feito, creo que de Transmetropolitan falará xa nun Baleiro pola recomendación limo, Sí, fun eu, aparte. Sí, foras ti. Non, sen dúbida, o tema da mellora biolóxica é un dos grandes temas do ciberpunk, non? De todos os modos, eu vou ir un pouco deste tema en concreto e vou retomar o Nuclear Throne como produto estético en xeral, porque hai unha serie de cousas que me permite tocar, que antes saíron un pouco. Falara dos pais de Lila en Futurama, tamén faláramos de Hora de Aventuras, poderíamos achegar tamén os Morlocks de Marvel, non sei se os coñecedes, pero son como unha tribu de mutantes que viven nos sumidoiros da cidade. De que cidade? Non sei, non lembro. Pero de algunha cidade, en calquera caso. De Nova York. De Nova York, pois, en fin, refírome a este tropo, non? Dos mutantes que viven apartados. Pode ser no subsolo, pode ser pois, nunha aldea fora da cidade. Este tipo de concepto que xa relacionei co tema da lepra, por exemplo. Tamén está nos Fallout, no 3, no New Vegas e no 4, que retratan como aos mutantes, por seren expulsos, rexeitados polas comunidades normais, vivas, que conservan a pel, digamos, pois teñen iso, que formar comunidades novas. É este un tema político propio das ficcións mutantes que aínda non saiu, que é precisamente o que antes denominei así un pouco de broma o franciscanismo mutante, mas que agora falando un pouco en serio, pois podería ser o papel do anarcocomunismo nestes proxectos, nestas películas, obras e tal. Xa tardaban saír a carta do comunismo. Como? E xa tardabas en sacar a carta do comunismo. Saquei na antes. Xa preguntábame cando lle tocaba a Pablo, xa me extraña. É broma, perdoa. Non, pero é interesante, porque non sei se comunismo a nivel total, tal vez anarquismo sexa máis apropiado, incluso que anarcocomunismo, que foi o que suxerín. Sí que está esta idea de hai por unha banda o proxecto independentista de Magneto, que é unha das grandes concepcións políticas do tema mutante, ou somos diferentes, pois por tanto imos fundar unha nación nova, mas tamén hai outro proxecto que xa non é estatal, xa non é nacional, senón intraestatal. Imos fundar pequenas comunidades alternativas nas cales escaparnos do poder do Estado. Iso é un tema que está pois, moi presente, especialmente, diría, nas ficcións posapocalípticas, non? Porque son máis dadas en xeral a fundar a creación de comunidades, sí. Claro, sí. Hai dúas cousas aquí que quería tratar rapidamente. A primeira é que penso que estas ficcións poden lerse desde este libro tan mítico que seguro que coñecedes, que é o Calibán e a bruxa de Silvia Federici, que conta un pouco, bueno, ten outras moitas cousas, é un libro que hai moito que non leo, mas unha cousa que me quedara moi fixada é que explicaba que moitas veces quen levaran a cabo as iniciativas emancipatorias máis interesantes na Idade Media foran precisamente estas persoas, pois, os deserdados, non? Os expulsados das aldeas e das cidades, os enfermos, os tolleitos, as mulleres bruxas, prostitutas, non? Que precisamente pola súa expulsión eran capaces de formar pequenos contrapoderes en que romper, rachar coas regras patriarcais nobiliarias, vaya. Xa que falas de Caliban, non sei se sabedes que, bueno, en The Expanse hai unha novela que se chama A Guerra de Caliban que en parte ten que ver cos mutantes tamén, porque o que é a protomolécula de... Bueno, isto é un spoiler, así que se alguén non viu The Expanse que deixe de escoitar, que se joda. Sí. Non que deixe de escoitar, siga escoitando que se joda. Joder, a protomolécula causa mutacións nos seres humanos, non? Entón, empregan esa protomolécula para mutar os seres humanos e transformarlos nunha serie de bestas, non? Que serían os calibanes, creo que se chaman na serie ou algo así, non sei. Pero bueno, sí, esa é a referencia, ademais, está claro, sí. Sí, pois mira, a verdade que sí que pensaba que era unha cousa que se me ocorría no momento, pero vexo que hai algo explícito aí. Sí, e logo o tema do Fallout que comentas, joder, é bastante interesante polo tema aparte que dis de, bueno, de as comunidades, non,
dos mutantes e tal, que aparte dos sumidoiros no Fallout, creo que tamén no New Vegas é como unha especie de pobo que teñen como un hospital onde hai un doutor que trata os mutantes, non? Os supermutantes. É E é moi, verdade, sí. sí, e é moi curioso tamén porque, joder, no un, o principal antagonista que bueno, o mestre, Mm. el maestro e tal, que é un tipo que como que fai un exército de supermutantes a base de infectar a xente con virus e tal, e como que crea a súa comunidade, non? É moi curioso porque no último Fallout tes dúas vías, non? Loitar contra el, bueno, tres vías, tes como loitar contra el, tal, ou convertirte en supermutante no exército, ou logo esta terceira vía, que é como convencelo de que o seu plan é un fracaso, non? Entón falas de que os supermutantes, bueno, son estériles, non se poden reproducir, tal, e o tipo como que se autodestrue, non? Ao final. Entón é moi interesante, sobre todo o antagonista que fai, o tema das mutacións e tal, é curioso este tema que fais, porque aparte de facer comunidades, o tema sobre todo no Fallout 3 e no New Vegas, vese bastante supermutantes que teñen unha vida anterior á mutación, non? É como esos supermutantes son creados por empresas, non? Bueno, que todo o que é a orixe do virus que transforma xente en mutaciones, que transforma xente en supermutantes e tal, está como un experimento destos con xente humana nun dos refuxios, que creo que é 87, e joder, é bastante bizarro, non? Todos os experimentos que se facían ca xente ali, non? Claro, que estuve dando de conta, Darío, que eu estaba confundindo dúas cousas distintas, que son os necrófagos e os mutantes. Sí, bueno, é que antes non te quixen interrumpir, pero Sí, sí que é que a ver, Claro, realmente hai moitos mutantes en Fallout, tanto vos como están os necrófagos que tamén son do estilo, e logo están os supermutantes que son como xa en plan os putos amos, son de mutantes no que no Fallout, non, pero bueno, realmente que no Fallout a mutación é como o punto en común, non, de todo, porque todos os animais, todos os inimigos e tal son todo mutaciones, non? claro. Entón, bueno, realmente non habería problema, pero sí que é certo que falabas antes dos necrófagos que sí que tamén teñen un papel importante, non? Eu referíame sobre todo aos necrófagos, que Sí. son como son pola radiación, mas é certo que agora que falabas destes supermutantes que normalmente son bestas sen razón, mas hai un que se chama Fox ou algo así, que é como un mutante Sí, doutor, os non? Así, supermutantes, sí, moi que é lido, como moi culto, erudito, que sí. cita Shakespeare, non? Esta idea de a besta domada, en fin, hai todos os temas están tocados en Fallout alrededor desta cousa, verdade? Sí que é certo. Dentro desa idea das comunidades franciscanas de Gustouche, sí, das Facendo comunidades franciscanas cervexa aí. mutantes, Facendo puto mellor. cervexa. Penso que a obra que mellor fixo falou disto como é a mellor obra en xeral é Hora de Aventuras, porque fai como a versión ultra dopada desta idea, non? Que é como houve unha guerra nuclear que destruiu case toda as civilizacións anteriores, pero ao mesmo tempo creou un montón de mutantes dotando de, non sei, de vida intelixente a case todas as especies que existen na Terra. E entón todas elas foron organizándose en maneiras moi caóticas, pero dando lugar a comunidades, microcomunidades por todo o planeta que funcionan de maneiras todas, cada unha de maneiras rarísimas, non? E entón atopas comunidades que teñen dereito e estructuras sociais super desenvolvidas, pero que non queren relacionarse con outros. Despois tes, eu que sei, o fillo, un dos fillos de Jake acaba sendo un tío que vende hipotecas, basicamente. Despois hai comunidades que son claramente autócratas, como o reino dos caramelos, outras que son claramente anarquistas, outros que son feudais. E todas interactúan de maneiras como moi raras porque todos son mutantes, pero a súa propia maneira, non? É como a versión de crisol de todo o que podería acontecer se todos fósemos mutantes, non? Unha cousa así. Unha idea guapísima. a verdade que está guapa, Sí. O mellor. Gústame este momento extremo, non? En que as ficcións que son como moi de xénero deciden romper as súas temáticas e meter todo tipo de merda. Sí, a ver, realmente é bastante gracioso neste aspecto porque hai unha película española que non sei se viches, que é Acción Mutante, que é de Alex de la Iglesia. É moi interesante porque está facendo de malo Antonio Resines, que, joder, aparte fai un papelón, que eu creo que dos mellores papeles que fai el.
falan pois como que é un futuro en España onde os guapos son como unha especie de dictadura e os feos e mutantes teñen como que meterse no que no metacumbas, non? A loitar e fan atentados terroristas e fan como un grupo terrorista. De feito, a imaxe do grupo terrorista que se chama Acción Mutante é unha variación do logo do grapo, pero como un minusválido. Que En dis? sí, en serio, é como o grapo, pero con un minusválido no logo, non? Entón, a esa crítica ao terrorismo tamén que fai e tal, e todo o rollo, pois pareceu bastante interesante, non? E creo que é unha peli moi coñera, e aparte bastante boa, porque creo que é das primeiras películas de ciencia ficción españolas, sí. O Bueno, sea, va. Jo, pero a idea dos guapos dominando é moi interesante sí, porque sí que subverte o mítico tropo dos mutantes dos mm, telépatas, da raza de sí, telépatas que domina o universo. Mencionaba antes, Alba, a novela de Kuttner, que é un clásico dos 50. Tamén está, por exemplo, nos mentalistas de Dune, que son os que poden sí, controlar efectivamente. Teñen como a Wikipedia na cabeza, sabes? Unha cousa así. E hai unha novela dos anos 90 que se chama Beggars in Spain, Mendigos en España, dunha autora norteamericana que se chama Nancy Kress, que tamén foi como no seu momento moi revolucionaria por esta idea da creación de seres humanos especialmente intelixentes e ademais que eran moi intelixentes porque non necesitaban dormir, entón dedicaban todo o tempo da vixilia a facerse máis intelixentes e acababan, planteaba todas as cuestións éticas de se estes seres intelixentes debían explotar todas as súas posibilidades co peligro de alienar os humanos normais ou se debían establecer, bueno, todo, máis ou menos todas as ideas que comentamos, ¿no? Establecer comunidades illadas e independentes para si mesmas ou pero claro, sempre alrededor da idea da intelixencia, non? Como se a intelixencia fose a característica suprema do ser humano, mentres que no ideales da iglesia é, pois, eres guapo, que tamén é moi realista, a verdad. Sí, Podía ser peor, podías ter que ser alto, Guillermo. Que se lle vai facer? A ver se me mutan dunha vez. Joder, disto que faz tamén aparte un pouco falando dos telépatas e tamén comunidades, non sei se lixe esa novela de Metro 2033 que, bueno, é unha novela rusa ademais. Joder, un tema moi interesante porque é como unha guerra nuclear e Ademais. todo. Que? Nada, sigue. Sí, nada, era por facer a broma e tal. É como unha guerra nuclear e como os residentes de Moscú pois metense a vivir no metro e tal, hai como unha especie de sucesos de uns seres que en teoría son mutantes, non? E son como os principais antagonistas do que é a novela. Entón pareceme moi é moi curioso, aparte a novela parece bastante boa, o final é moi bo tamén. Animo a xente a lela, sobre todo polo final, porque parece un dos mellores finais que hai nunha novela de sempre, sabes, todo o que fai. Pero bueno, Diz que o basicamente xogo tamén está moi guapo, non? eu o xogo non xoguei, eu lin a novela Metro 2033 e tamén hai 2034, 2035, 2034 tamén a lin e bueno, non é tan boa como 2033 e a 35 xa non a lin. Pero bueno, creo que sacou bastantes o escritor. Pasa todo dentro do metro de Moscú, non? Ou algo así. Sí, de feito as liñas son como estados. Entón, é bastante, o sea, a mí me parece bastante guai, a verdade, a novela, vamos. Que ten videoxogos adaptados, por certo. Sí, hai dous, non? Ou tres, Sí. creo. Pero creo que os videoxogos cambian cousas respecto á novela. Sí, claro. Máis cousiñas por aí? Pois a ver, eu Andando. quero dicir así un pouco para ir rematando que, bueno, o tema dos mutantes, como vemos, tivo e ten un gran auxe no cine, na tele, e quería mencionar, aínda que fora de maneira anecdótica, os mutantes xaponeses pop dos 60, por se lle interesa a audiencia, como Ultraman e Ultra Seven. É que, joder, despois do hentai de antes, Alba, o Sí, dos mutantes xaponeses, dame puto medo, sinceramente. Non vou engadir nada máis. Xo pensei, esta non, a audiencia se quere que... Soberana audiencia. Sí. Despois tamén mencionar que, bueno, se cadra máis próximo temos o caso de Witcher, non? Que é moi interesante porque temos, bueno, o que vimos falando, non? O mutante infrahumano, superhumano, porque The Witcher, bueno, Geralt de Rivia está considerado un monstro e, por tanto, é infrahumano. Ademais, durante a saga mencionase varias veces que o tratan como un can, que o discriminan.
teóricamente morre nun pogromo, que era esta matanza indiscriminada de seres de outras razas que non eran a humana, pero a vez ten superpoderes e é superhumano. Entón está aí esa disquisición extraña e estes entes que quedan a medio camiño é un pouco como é o tratamento dos mutantes na fantasía, non? E non é tan habitual na fantasía, eu penso, un tropo que non se empregou tanto. Tal como mutantes, non? Normalmente fálase de outras razas ou de, sabes, de xente que ten poderes por maxia, pero non tanto Exactamente. modificacións xenéticas para conseguir humanos con poderes, sabes, na fantasía. Non é tan habitual. Non, a ver, eu para min The Witcher é unha das miñas sagas favoritas. Vai perdendo, pero o señor ten ideas que non ten ninguén máis. Logo ten un problema coas mulleres, co sexo, ten varios problemas, eu creo, pero pero tipo é un xenio. E aparte lín o libro de contos de Camino sin retorno, o tipo é un xenio. O sea, o tipo é un xenio. Va a sacar unha nova serie agora, non? De The Witcher. Ten máis. A serie sí. Sí, digo unha serie de Netflix, creo que anunciaron outro día. Pensei que me estabas Unha nova falando de serie, outras sagas. O que decían era que va a ser un videoxogo novo, ¿no? Que estaba sí, non sabía iso. A ver, Sí. Charlie, que sacache esa exclusiva. Sí, é exclusivísima. No, CD Projekt dixo que vai facer un xogo novo, non? O cal ten todo o sentido do mundo, tendo en conta a situación do estudio, non? Que supoño que estará buscando o prestixio perdido con Cyberpunk ou algo así. Entón que fai a aposta segura, non? Que ir por un novo xogo de The Witcher, e xa dixeron que non iba a ser Geralt. que non se sabe, o sea, pero din que van a ampliar historia, o sea, que vai ser algo novo. A historia de Geralt está pechada. Se Sí, eu creo que 3. será Ciri, entendo, a personaxe. Eu non o teño tan claro. Eu creo que o mellor ou é un salto para atrás moi potente ou un salto para adelante moi potente, sabes? Algúnas outra escola de bruxos. Non sei, estos son pallas miñas, pero non sei, é que non o sei, pero podría ser Ciri, é unha protagonista, eu equipo Ciri, pero xa a coñecemos, non? Non sei, eu apostaría máis por unha escola de bruxos ou algo así, ampliar o universo de outro xeito. Non o sei. Sí, máis quizás un personaxe que te podes auto facer, o sea, un RPG máis de Sí, deseñar. un RPG puro, o mellor un bruxo sen nome, non? O sea, ti mesmo, bueno, podría ser que totalmente random, ¿no? De momento se dixeron que vai ser iso, un xogo de The Witcher, e a min pareceme bastante intelixente o movimento despois do que pasou. Está guapo pensar que CD Projekt só fixo videoxogos de mutantes, entre The Witcher e Cyberpunk. Sí, totalmente. Pois estaremos atentos. E despois eu tamén quería mencionar o caso da serie Heroes de Tim Kring do 2006, que non sei se a coñecedes. Tras un eclipse, a xente común aparece con superpoderes que van desde a telepatía ata ser indestructibles, por exemplo. E a serie ten moitos personaxes que permiten explorar moitas posibilidades de mutación. Pero o tema como en The Witcher e nos X-Men, en realidade segue sendo, ao final, sempre a loita entre o ben e o mal, non? Tampouco ten moita máis profundidade. É interesante polo das múltiples posibilidades de mutación. Vale, como xa estamos cara a última parte do programa, necesito que me deixades un momento para falar. Falamos de cousas moi guais, de asuntos serios, sabes, de obras de mutantes interesantes, mas necesito falarvos dunha cousa que descubrín preparando este programa e que aínda non vin, mas que xa me ten totalmente cautivado. O sea, creo que pasa a veces, ¿no? Que falamos de cousas que non vimos ou das que pensamos que en algún momento vamos a ver. Pero investigando dos mutantes, atopei a triloxía chamada Triloxía Mutantes Camiños do Corazón, que é unha telenovela de mutantes brasileira que foi emitida dende 2007 ata 2009 e ten un total de 249 capítulos. O sea, é verdadeiramente unha telenovela, non é como... No, é verdadeiramente unha telenovela. E como non creo poder facerlle xustiza a falar sobre ela, vou ler directamente o resumo da súa sinopse rapidamente. A trama xira en torno... O sea, a trama comeza... O primeiro que coñecemos é a María Luz, unha muller doce traballadora que é acusada de matar o dono dos señores que teñen as maiores redes de clínicas de todo Brasil, que é o doctor Sócrates Meyer. En outro lugar, como outra trama, hai un sitio que se chama Progénese, un local onde a doutora Xulia,
creou seres xenéticamente modificados, que son mutantes con superpoderes, vale? Hai como por un lado temos a esta Mariluz e sabemos tamén que hai unha señora facendo mutantes noutro sitio, vale? Mariluz vive no circo Don Pepe con seus pais Ana Luz e Pepe. María é a principal atracción do circo e foi abandonada ali por alguén, o sea, é como unha expósita, non sabe quen son os seus pais. De feito, descubre que é filla adoptiva cando aparece ao lado do corpo morto de Sócrates Meyer e é acusada de matalo. E enseguida descobre que o seu pai verdadeiro pois era o propio Sócrates. A familia Meyer sempre foi moi respetada pola sociedade de Sao Paulo e está composta por 3 irmãos Meyer. Sócrates Meyer, Aristóteles Meyer e Platón Meyer. Aristóteles é viúvo e ten 2 fillos mutantes. Tony, que ten super axilidade e super equilibrio. Rodrigo, que ten poderes hipnóticos. E Danilo, que posúe super axilidade e super forza e casa con Luciña para que seu pai non descubra que ele é gay. Hostia. Epa. Platón está casado con Irma Meyer e teñen 2 fillas, Regina e Cleo, que esta última descubre ser mutante con poder de supervivencia, petrificación e proxección astral. Que é o poder de supervivencia? Como o poder de seguir viva cada segundo? O poder de non palmar, sabes? Claro, sí, sí. A familia Meyer No. é... Didi Logo Alba, logo contovos algo do poder de supervivencia, pero mellor remata que estamos todos intrigados. A familia Meyer é unha das máis maiores accionistas desa empresa de proxenes, que é a que fai os mutantes, pero outros son Mauro Fontes e Josías Martinelli. Josías está casado coa ambiciosa Cassandra Martinelli e é pai de Lucas, que pode ler os pensamentos, e de Janet, que ten o poder da clarividencia. A doutora Julia ten un laboratorio secreto na illa do Arraial, que é o local onde ela garda baixo 7 chaves todos os experimentos que non saíron ben, e conta coa axuda de 2 poderosos mutantes. Un é Gor, que ten o poder da hipnose, e outro é o mutante superintelixente Euxenio. Que chamarlle Euxenio a un tío que é moi listo parece o puto mellor. Pero, joder, son os X-Men. Os X-Men. Pois sí, tío, Como é na verdade. escola, como Charles Xavier. Temos os X-Men americanos que teñen a escola de Xavier, os X-Men brasileiros que teñen a illa esta e os galegos que teñen a Editorial Galaxia. Eu creo que a referencia é máis ben a illa do Dr. Muro, porque como que a señora ten un montón de experimentos fallidos nunha illa, pero despois mestúrase coa trama dos doutores estes que teñen dramas familiares e fillos gays e tal. Maravilla. Bueno, só por acabar, ao final descúbrese que a señora que intenta culpar a Ana María, a Mariluz, mentras vive no xurdio, no circo, é a propia doutora Xulia, que mandou ao xoven abogado César Rubicón, e que os nomes parecen increíbles. O César Rubicón secuestrar a María dos brazos de Sócrates e colocala nalgún lugar do circo Don Pepe. Doutora Xulia ao final fica con medo de que todo puidese perxudicar as súas experiencias e intenta acusar a Mariluz porque iba a ser a que iba a gañar toda a fortuna dos Meyer. E nada, esa é un pouco a trama da primeira parte da triloxía, non, para outro día se queredes conto vos a segunda e a terceira parte da triloxía de Camiños do Corazón. Increíble. Agora tes que vela e logo xa é cando nos contas. Estive vendo algúns brasileiros. Que tal? Estive vendo algúns clips. Se buscades Camiños de Corazóns no YouTube saen un montón de clips de duelos entre mutantes e todos acontecen na mesma parte como da floresta, sabes? Como están sempre no bosque pegándose no mesmo sitio en concreto do bosque. Claro, que os graban todos xuntos seguramente. É unha cousa cutrísima. Brillante. Hostia, estuve buscando en YouTube mi má, parece Rock and roll. en Obregón que Sí, tiña Ana y los fillos siete, adoptivos. ¿no? Ana y los 7, sí. Pero Rock con and as, roll. hai unha rapaza con as, que guapo. Pois a ver, eu vou vos comentar moi brevemente o do superpoder da supervivencia, que me acordou agora de repente. Unha novela que lín hai moitos anos que se chama Gracelin de Christine Cashore, estou mirando agora quen é a autora, que é de fantasía e ciencia ficción. E basicamente nese mundo hai uns seres humanos chamados gracias que teñen os ollos un de cada color e que teñen un superpoder, non?
Non sei, non recordo agora se é por mutación ou non, pero creo que non. E simplemente teñen un talento extremo. E unha das gracias pensan que o talento extremo que ten é a loita, pero realmente é a supervivencia, porque, bueno, poñen a pelexar con outra xente e ela realmente ten ese talento da loita porque é para salvarse. Ela descobre que o seu Hostia. talento é a supervivencia nun momento dado no que ten que ir rescatar a unha persoa e teñen que atravesar, pois, non recordo agora mesmo, pero é un bosque, ten que se enfrontar a unha pantera, despois ten que pasar por unha especie de glaciar, o sea, é que hai moitos anos que alín, entón é moi Hostia. borroso. Pero entón ela descobre, pois eso, que o don da supervivencia é ese, que independentemente da situación extrema na que esteas, consigues sair dela. Sí, un pouco como o poder este que ten a personaxe esta secundaria de... joder, como se chama o superhéroe este? Deadpool, que ten como o superpoder de ter super boa sorte e dá igual a situación na que estea que todo vai saírlle de cara e vai sair ben. Sabes? Non sei se recordades ese personaxe. Que sai nas O da películas. rapaza, Forno. Sí, o da rapaza. Sí, o da rapaza este. Ujú. O pelo afro, vaya, sí. Sí, eu Sí, teño sí. superpoder, pero é o contrario, creo. No, normalmente, en plan, a gran maioría da xente. Claro, non nos as Superpoder movidas. de mal. Claro, da mala suerte, non? Ese personaxe tamén aparecía, perdón, o da sorte, pero estamos relacionado con Fortune do Metal Gear Solid 2, que bromeaban cunha... facían ese amago dunha tipa que tiña sorte tamén no campo de batalla. E cando vin a película recordou, a de Deadpool recordoume moito a Fortune, non? Falamos pouco de Metal Gear Solid o mellor neste programa, pero tamén un claro exemplo de onde hai mogollón de mutantes, non? Unha chea de personaxes extrañas ou con poderes que normalmente se acaban explicando pola tecnoloxía, non? E sobre isto o mellor pois ten algo Pablo que decir no último tramo, non? Do programa. Eu digo unha cousa, que non falamos de Ataque a los Titanes, así que... Home, sí, claro. O sea, Que no, Darío, que non se vai estamos falar forzando. outra vez aquí. Xa recibimos unha felicitación por nomealos como zombies. Eu creo que xa É verdad. nos Non sabía metemos isto. en terreos fodidos, non, de xunqueiras e volvemos metelos no dos montantes xa, non, pero está ben, eu comparto. Ben, pois nada, retomando un pouco o fío que me dabas, pois vamos acabar facendo un pequeno debate ou unha conclusión en xeral sobre o estado dos mutantes hoxe en día. Foi propondo varios puntos así como centrais da historia da ficción mutante, revimos tamén pois os tipos en que podemos dividilos, e eu propuxen que tal vez na evolución do que Alba chamaba supra e infrahumanos, na aparición en cada momento histórico, pois había unha relación coas preocupacións tecnolóxicas e coas actitudes da poboación occidental a elas. Pois no momento de optimismo anterior á Segunda Guerra Mundial, os mutantes como deuses, digamos, e despois pois xa unha visión máis cauta tal. A cuestión é, hoxe en día en que momento estamos, non? Eu penso que tal vez os mutantes perdesen o seu sentido. Sobre todo porque xa non resultan cribles como eran noutrora, non? Antes eran moi doados, sobre todo nas ficcións populares, superheroicas, de consumo rápido. A inventar unha personaxe nova, por que? Pois mutou. Estivo en contacto cun ordenador que estaba estropeado e agora pois medroulle unha cola. E así infinitas, non? Ou seja, a cantidade de superviláns, superheróis producidos por Marvel e DC que non lembramos, pois simplemente porque se van descartando, Sí. é infinita, non? Certo que a xente non consideraba que isto fose pasar na súa real, mas sí podía fantasear con isto, non? Co araña que os ia picar e que ia facer que eles fosen Spiderman. Hoxe en día penso que somos non pesimistas, mas sí escépticos ou descreídos, que xa non consideramos que as mutacións funcionen así, pois porque de feito non fan, e iso afecta tamén ás explicacións que pode proporcionar a ciencia ficción e que nos pode dar e que non. É un exemplo onde se constata isto, que eu penso que é o final histórico da ficción sobre mutantes, é nas novas películas de Spider-Man protagonizadas por Tom Holland, en que casi sempre se evita, e isto pasa moitísimo nos superheróis hoxe en día, dar a orixe superheroica, non? Antes esta escena encantaba, era como o celme da película, ver a transformación no heroe ou no vilán. E agora é como algo que mellor que pase fora de cámara, mellor non explicar moito a ciencia que vai detrás, incluso atribuílo a maxia, non? Porque a maxia
non é moi crible, pero se neste universo existe a maxia, pois mira, existe para adiante. Mas esta especie de pseudociencia que antes permeaba a cultura popular está a desaparecer. En fin, non sei como vedes vos, se estáis de acordo en que a producirse a desaparición dos superheróis, eu penso que se queda algo, quedará isto que quixen chamar a franciscanismo, que volvo a reivindicar o mutante comunitario, Sí. non? Eu estou 100% de non acordo sei. contigo, conste. O único exemplo de Spider-Man no que falas de Tom Holland, é que eu creo que non se fixo por un tema de que xa sería a terceira orixe de Spider-Man que vemos no cinema. Eu creo que Sí. joder, eu creo que xa era moito, non? Sempre se puteou un pouco a Marvel cando se dixo que volvía a cambiar de Spider-Man de que pois outra vez volvemos matar a tío Ben, non? Creo que no Tom Holland foi así, foi presentado en Civil War, non? Xa sendo Spider-Man. Pero porén podría poñer tu exemplo da mellor peli de Spider-Man que un novo universo, non? O como se chama? O multiverso de Spider-Man, de debuxos animados que si ten a orixe de Miles Morales, non? Entón eu creo que aínda vemos algún inicio, pero é certo que está Marvel sobreexplotou brutalmente o tema, eu entendo que haxa que paralo. Co todo o resto diso, e fiando con Spider-Man si con mellor, creo que hai un exemplo onde putean un pouco a bioloxía fronte a tecnoloxía nesta última película, na de No Way Home, hai un momento en que sabedes que ese Spider-Man o de Maguire, isto xa é un spoiler brutal, non, da película, pero eu creo que xa quen quede por vela, pois é o que hai. Ten Outros que se jodan tamén. Outros que se jodan, non? E teñen el non a telaraña que no seu día foi criticado de que o Spider-Man desa primeira película de Raimi era creaba a súa propia telaraña do corpo. Plan, non tiña aparellos que o crearan, non? E hai un momento, hai unha escena na película como que o putean, non? Porque eles crean a telaraña a partir da tecnoloxía e ele como que un diálogo empezaba a putear, ¿de onde máis te sale, non? E tal, que fa un diálogo ali super cringe. Pero non sei, cando comentabas isto da bioloxía versus a tecnoloxía, a mí parece un momento moi curioso ese, non? E moita xente, non, como Sanderson tamén directamente tira polo tema maxia, non? E transforma inda que claramente falemos de mutantes, de xente que ten unha xenética concreta ou que se cambiou ou modificou o seu corpo por algún estilo xenético, realmente atribuyen iso a maxia e se quedan tan anchos, non? En plan, non buscan explicar tanto esa bioloxía, senón afondar máis no sistema que lles pode aportar ou nos poderes e tal. Pero sí que vexo, creo que estou de acordo contigo, non? Que antes de verdade que soñábamos con ser picados por unha araña, pero igual xeracionalmente polo avance da tecnoloxía, polo avance xenéticos que vimos, o que se podía explotar de aí e o que xa se fixo, pois vemos que o mellor quedou algo nun bluff, pero como quedaron outras tecnoloxías, non? Na ciencia ficción, quero dicir, por poñer un exemplo o boom da exploración espacial, inda que se sigue explotando moito, é certo que xa non é o que é ou non da mesma forma, non sei se me explico, pero eu creo que estou contigo, vaya. Sí, eu estou de acordo, mas penso que polo contrario, dice, hai certa, había certa idea de que desaparecían os mutantes cando hai un desencanto tecnolóxico, mas penso que neste caso é o contrario, desaparecen os mutantes porque a pesar de que é posible coa tecnoloxía xenética que vamos empezando a albiscar a creación de mutantes, nunca é tan divertido como meterse unha xeringa e de repente botar rayos láser pola cara, non? Sempre depende pois das futuras xeracións, que son as que poderán estar modificadas xenéticamente. Ti xa non? É como un puzzle que cando o faz xa está acabado non o podes tocar, non? Mentres que a posibilidade de crear superheróis no momento vai moito máis pola tecnoloxía, e a maior parte dos superheróis ou son alienígenas ou son directamente outra raza, penso eu que sei en Thor, ou teñen algún tipo de tecnoloxía moi puntera, son como unha especie de enxeñeiros chetados. Eu penso, o mítico é Iron Man, pero pensas tamén eu que sei en Ant-Man, ou algúns dos poderes de Spider-Man, falaba como de botar as telarañas, que non consigue por bioloxía, sino por tecnoloxía. Entón, en realidad, non é que os mutantes estean desaparecendo nese sentido, porque, de feito, penso que son un tropo ainda moi empregado, pero na vía do posapocalipse, na vía de como poden ser sociedades nas que non sexamos humanos nun futuro medio, a medio prazo ou a longo prazo. Pero, por eso, simplemente pivotaron cara a outro tipo de narración, pero non penso que haxa menos narracións de mutantes, a verdade. Alguén máis aí? Eu só vos digo... Exactamente. Eu só vos digo que hoxe vi unha noticia na que poñía que Daniel Radcliffe iba a facer de Lobezno.
Non ¿Qué? creo, eso é verdad, non? Só digo eso. Bueno, pero sabemos que é fake. En A ver. película de Marvel. A ver, eu só digo que Robert Pattinson fixo de Batman e a xente ríase ao principio, e ao final, mira. Pero non, pero Robert Pattinson tiña sentido. A ver, George Clooney foi Batman. A ver, ou Val Kilmer. O sea, a ver, eu creo que a xente ten pouca memoria ou non entende moi ben estas cousas, non sei. O sea, tendose tal, non Robert Pattinson, pero Daniel Radcliffe, o sea, non sei. Pois eu vino, hoxe pola mañá. Pero iba en serio, o sea, era non era el Mundo Today. Eu creo que sí. No. Na seguinte de Marvel, que Marvel agora xa sabedes. Era nova fantasía. Temos noticia, nova fantasía disso, por favor. Era nova fantasía. Podemos confirmar que nova fantasía. Eso non o vexo aí, non confirmo. Non sei, sorprendería moito, non? Un pouco enclenque, digo. O sea, non sei se igual se pode poñer, claro, igual se pode poñer tocho, pero vexo un pouco, non sei, a cara. Aparece irrecoñecible como lo vendo nunha imaxe. Comeza a especulación en internet. Que os saibades. Pois non sei. Tamén quizáis porque levazan tanto tempo sendo o... A mí non me parece un mal Lobet, non? Xa vos lo digo. Ten un pouco de cara de neno, el, non? O sea, eu vi moitas películas del mesmo, pero pareceme que ten esa cara de neno que non sei. A ver, non sei, hai que ver, as cousas é certo que hai que velas. Tamén Will Smith. Que xa fixo de zombie, non viche esa peli de Daniel Radcliffe? Sí, perdón, sí, como se chama? A navalla suiza humana. Sí. A que está morto tamén, a que lle clavan as pipas na man. Bueno, ten varias pelis. Así. Está guapísima esa peli. A ver, eu de sempre tamén digo, eu sempre rompo unha lanza tal porque é certo que hai actores que iban ser X personaxes que os temos moi claros e tal. Will Smith creo que iba a ser Neo, non? No seu momento chegouse lle ofrecer a certo. En vez de Keanu Reeves rexitouno porque sí, pero puido ser Neo perfectamente. Entón dis, joder, pois igual, non sei, cousas así, pois pode ser que sí, que Daniel esa Wolverine. Non sei. O glotón. Pode ser. Algo cousiña máis que irades comentar ou deixar constancia para a historia que... Para outro mutante importante en Pontevedra, el Luceo Mutante, mandamos xa fixemos unha entrevista, pero mandamos dende este programa tamén apoio aí a Luceo Mutante. Sí, apoio e un saúdo tamén, E a Produciones Mutantes, que son un estudio de aquí tamén, xa postos en Pontevedra, non sei que hai Produciones Mutantes, que fixo moitos videoclips de grupos e tal. Hai unha canción dun de Dios que creo que se chama Mutant Troll tamén. Creo que se chama tipo non me lembro agora do nome, pero bueno, un dos de Dios que te criou gravaron unha canción que se chamaba Mutant Troll e non estaba nada mal, a verdad. E había un grupo, non? Niños Mutantes tamén existen. Non, hai, que de feito é de Ernie Produccións. Bueno, sí, que viñeron pouco, hai pouco que estiveron en Pontevedra, vai, o sea, non. De feito é do mesmo de Ernie Produccións que son os de Grande Amor, Ortiga e Novedades Carmiñas. Os de King, que diríamos, non? Novedades Carmiña que xa non existe, pero bueno. Hostia, Novedades Carmiña, nesta realidade xa non existen. Pero bueno, nesta realidade, non sei se claro. Non existe. Claro. Deixaron de tomar un descanso, bueno. É ao revés, joder, nesta realidade sí que existe. O sea, nunca se separaron. ¿Sabes qué pasa? Ojalá. Finalmente só pode haber un Carlos Pereiro e gañei eu, sabes? En plan, tiña que haber un só podía haber un Carlos Pereiro e finalmente Guerra de desgaste. Claro, guerra de desgaste, tío. Ao final, ahora a partir de ahora se buscas en Google Carlos Pereiro para hacer polo Valeiro perfecto, tío. En plan, a tomar por culo Novedades Carmiña xa, tío. Gañamos, o sea, podemos decir que gañamos esta guerra. Non sei se a guerra, pero a batalla gañámola. Ao final gañamos. Final. Bueno, pois nada, despedimos aquí o programa dos Mutantes e vémonos pois en 7 días que tocará falar de fantasía, supoño, ou, bueno, non xa estamos nun plan un pouco mixto, pero por si acaso pois dicimos fantasía, pero senón pois será algunha cousa entre medias que sempre agradable. Señor Rodicio, señorita Alba, señorito Pablo e señorito Darío. Vémonos na seguinte, non? Aburiño. Sí, veña. Aburiño, chao. Chao. Durante uns minutos corrinche detrás Urano, Saturno, Xúpiter Non sei onde estás Sentado no porche Todo está en paz Eu
son o último terrícola. Non fun quen de marchar no meu telescopio.